A Asociación das Amas de Casa de Ribeira, unha das máis numerosas e lonxevas do municipio, pode presumir de manter vivas as tradicións a través de cursos de vainica, bordado, costura e outros labores artesanais elaborados polos seus alumnos. Unha mostra destas pezas pode visitarse xa no Museo Municipal de Ribeira, que acolle a 6ª edición do certame cultural Aires de Dorna. Facémolo con todo o cariño do mundo para que a xente vexa que as cousas de antes que se facían con tanto cariño, con tanto esmero, que ahora non se ven, pois que se siguen facendo e que se siguen mostrando ano tras ano con esta exposición que fai Amas de Casa no museo. A inauguración tivo lugar este mediodía coa asistencia de numerosos socios e alumnos, así como membros da Corporación Municipal, coa alcaldesa á fronte, quen destacou a importancia de manter vivo o legado dos nosos devanceiros e poñer en valor o talento destes artesáns ribeirenses que elaboran a man creacións únicas. O ver esta exposición tamén che fai recordar e poñer en valor todo o que se facía antes e todo o que é esa artesanía de roupa de bebé, que esos son tesouros que a maioría temos nas nosas casas e moitas veces guardados con todo o mimo e con todo o cariño. Así que de verdade a todas as que traballades durante o ano para que o resto de xente que nos visita aquí, porque non é só que veñan as familias ou que veñamos a xente de Ribeira a velo, é que a xente que nos visite de fora veña aquí e vexa o que se fai aquí, a artesanía galega e a artesanía, neste caso ribeirense, porque se fai cas mans das nosas veciñas e veciños. A exposición permanecerá no segundo andar do Museo Municipal ata o 15 de setembro, compartindo espazo coa colección de bonecas vestidas con traxe tradicional cedidas pola anterior presidenta Madalena Bringas. Os interesados poderán visitala de luns a venres en horario de 10 a 2, mentres que os sábados abrirá entre as 12 e as 2 da tarde.